mío. Xa tiña aí a Sonia. Moi boa tarde, Sonia. Viñeches máis rápido que a min. Chegastes rapidísimo. Viñeches para axudarme a arrumbar os bancos, mira que ben. Susanita, hola tamén, María Souto, oli, que tal? Moi boa tarde. Que tal está o tempiño? Igual, aquí o tempo é unha barbaridade. Sigue chovendo que mete medo, está... Bueno, Karina, hola, que tal, Karina? Non sei de onde eres, Karina, Sevilla. Que tal está o tempo por aí? Así, mentras esperamos un pouquiño, vamos facendo un pouco así de palabrería barata, sabes? Dun fala barato destes de falar por falar. Mentras esperamos un pouquiño que veña a xente. Buenas tardes desde Santiago. En Santiago supoño que tamén está a chover moitísimo, porque se hai un sitio en Galicia onde chove máis, creo que é Santiago. Creo, Hola, que tal? Moi boa tarde. Moi boa tarde e moi benvidas aquí á miña cociña. Hoxe sentime aquí no sofá, porque non sei, dixo, eu vou probar a sentarme aquí no sofá. A verdade é que tiña que enchufar o teléfono e teño o cable máis cerca aquí. Moi boas tardes desde o Seiro, desde o Arteixo. No Arteixo tamén ten que facer un frío, que Inés. Hola, Pilar, José María, moi boa tarde. Desde a estrada, xa sabía, Souto, eu xa sabía que ti xa estabas desa estrada, pero hai xente que non. Hola, Susanita. 2 veces me dixo hola, Susanita. Karina ven desde... que non me dou tempo, son de Palmeira. A rechispa. Pois é que, claro, Karina, tes un nombre así un pouco máis peculiar, e non... Hola, encantoume o vídeo do Tabasco. É que eu, ás veces, fago cousas e non me dou conta do importante que é enseñalas, porque dou por feito de que todo o mundo sabe. Pero gústame que vos gustara o truco do Tabasco. E o do chuletón tamén, O do chuletón tamén hai que terlo en conta. En Bilbao está chovendo. En Bilbao, Pilar, Pili, tamén aquí, leva chovendo. Bueno, non sei xa cantos meses todos seguidos. Moi boa tarde, fai uns días atopeite, encántasme, son María José de Lugo. Encántame o teu canal, un bico. Pois María José, moi benvida aquí ao directo que o facémolo aquí os domingos, temos unha comunidade así la mar de chula. Nusca, a ver, María del Carmen, hola Nusca, aquí hoxe fai frío e chove, un besazo desde Basel. Non sei onde é Basel. Non sei onde é Basel. Eu non sei por que me sona... Onde é Basel? Si, xa me quitas da duda. Ya estoy. Hola! Escoita, que este rapaz, Xorge Baile. Pero ti chamabaste Jorge. A que sí, que eres Jorge? Que me acordo, que teño moi boa memoria, ás veces. María José do Río, buenas tardes. Hola, desde Camariñas. Hola, María Luisa, que tal? Moi boa tarde. Mercedes, hola, Nusca, desde Santiago. A chover, non Mercedes, me imagino. Yesjargen. Hola, soy María, desde Tenerife. Hola, moi boa tarde. En Tenerife seguro que está mellor tempo que aquí no norte, pero segurísimo, Hola, Nusca, desde Cangas. Ana, tocaya, que tal? Hola, moi boas tardes. Desde Suiza. José Manuel en Suiza. Susanita en Suiza. A ver, ides a estar todos en Suiza, lá? Ou emigrastedes todos para lá por algún motivo que eu desconoso? Avisade, se hai que ir a Suiza. Hola, estoy con vosotros, por Gijón mucho frío, tamén aquí. Hola desde a Coruña, con unha infusión. Eu teño aquí tamén, O que pasa é que ainda pela que ten a rabia. Entón, vou na deixar descansar. Porque levo todo o día pensando en facer o directo e de repente dou unha 7:30 e dixo, é que, desde logo, moitas gracias polo teu saludo. Se podo non perderei ningún directo. Terás o meu like. Miña xentiña, se sabedes, empezadelle a dar ao like. O like non costa nada. Se estades aquí é porque algo vos agrada, e se vos agrada, dadelle ao me gusta, porque para min é importante. E a vos non vos costa nada. Non son cartos, non é gratis, non vos vai a chegar nada na factura do teléfono, nin de nada. E o like é o que me vai a axudar a min para que o canal siga indo un pouquinho mellor. Así que todo o mundo a darlle ao like.
Hoxe en Vigo amainou un chisco. Tamén aquí, pero bueno, caeron unhas gotas, pero tamén saleu o sol. Fai menos frío porque cambiou o vento. Aquí cambiou o vento para o sur. Bueno, non para o sur de todo, está un pouquiño así para o oeste, pero cambiou tamén. Que casa bonita, hoxe desde outro sitio da casa. É casi o mesmo sitio, O que pasa que sempre me sentaba aí na mesa por estar máis cómoda, hoxe, pois sentime aquí no sofá, porque tiña que enchufar o teléfono, teño aquí o enchufe máis cerca. Pero bueno, gracias, se che gusta a miña casa. Un día ibos de facer un paseo virtual pola miña casa. Un día, mi madre que mande mensajes, eu non son capaz de lelos todos. Hola desde Ponteceso. Eu xa lle din o like, moi ben Pilar, porque é o primeiro que hai que facer. Eu sigo o ganchillo e terminarei o chal. E agora un jersei fino para a miña filla. E o chal é o meu, o que te encarguín a semana pasada. Aviso, xa, non o fagas con lo rosa. No rosa non poñería. Pero bueno, o domingo pasado pregunteiche se podía botarlle xabón potásico aos cactus e suculentas, porque as tiña xuntas e ao final separeinas. Moi ben feito. E boteille o xabón aos cactus. Salúdame, xa che saludín, Jorge. Ola, que tal? Ou non eras Jorge? Xorge Baile. Tiña as xuntas e ao final separeinas e boteille xabón aos cactus porque non fun capaz de mandarche a foto. Pois a foto poderíasme mandar por Facebook en calquera publicación ou en Instagram non se pode mandar fotos, pero por Facebook sí, e por o Messenger tamén deixa enviar fotos, pero bueno, espero que che vayan mellor agora os cactus. Ola, só para saludar, marchas, Carballeda, María, que estou de vacacións. E logo aquí que ves a traballar ou pensas que che vamos a poñer a sachar ou algo así? Estás de vacacións, estás aquí ben, onde mellor queres estar logo que tomando un café con toda esta comunidade de veciñas. Estamos aquí. Moi bo truco dos allos. Moitas gracias. Este rapaz mátame. Que o salude outra vez, porque non o grabín. A ver, dalle ao rec, estás preparado? Jorge, moi boa tarde, hombre. Moi benvido aquí ao canal de Alma da Bella Chousa. É un rapaz que justo hai moita horta. E mira os vídeos da horta, e non ten horta. Non teñen horta porque viven en un piso, creo, pero é un rapaz que lle gusta hortelá. E mira os vídeos da horta, que si vai facer. Queda saludado, ben, deste ao rec. Quero gravar o rapaz. Os allos e cebolas moito ben crecidiñas, e tomates xa tirando ben para arriba. Perdón, de vives logo, Juan, porque os tomates, o sea, as plantiñas, non podemos ter aínda tomates porque é imposible. Haberíalle que poñer calefacción no invernadero, porque con isto non... Gustouche o truco de fritir o chuletón, porque é moi importante. Hai xente que non sabe nin como poñelo na sartén, iso é moi importante, Juan, en Selanova... Pero en Selanova tes as plantiñas dos tomates nascendo. Ou tes tomates, non che creo. Si tes tomates, non che creo. Bueno, a non ser que teñas un invernadero destes a nivel asiático, acristalado con luz ultravioleta para que non lle falta luz do sol con calefacción. Senón é imposible ter tomates. Eu tiña a foto para mandarche por Facebook, pero non fun capaz. Son algo torpe cas novas tecnologías. María Juana, eu tamén, non te preocupes, pero bueno, despois explícasme mellor cal é o problema. A ver se son capaz. Juan, pero tomates ainda non. As plantiñas tamén as teño eu así a la mar de bonitas. A pasa dos cotilidóns, se empeza a botar as folliñas de arriba, están a la mar de bonitos. Pero, como chove tanto, tuven que botarlle hoxe como patapalo, como un cacho como de mampara que teño ali. Porque chove tanto, e van a afogar. Eso que os tiña tapados ca lona térmica, pero... eso. Si, va mellor, xa non vexo as mosquiñas pequenas e aínda non me dou amañado ca tecnología. Mira unha cousa, mosquiñas pequenas. Pilar, ti que sustrato lle botastes o sea, que terra lle tes as suculentas? Non serás das que lle botas tonas de plátano ou así cousas na terra, porque iso sí que atrae mosquitos,
Por iso non se poden botar, a non ser que estean desecadas, como eu vos enseño. Dirásme tamén se cometes ese fallo, porque sí que é un fallo, botarlle a mellor tonas de plátano, así cascas de ovo enteiras, así solo esmajadas, ou así algún mejunje destes que din así ás veces en algúns canales, que, bueno, en fin, dimo que lle botas. No, terra da leira. Bueno, pois entonces, non sei, pois entonces quería ver eu eses mosquitos. E non terás ao lado, ao mellor, algún tipo de planta que atraia eses mosquitos, porque que mosquitos pequeniños, quería os ver, mandarásme unha foto, senón, a ver este mensaje que, hola, dime que si eres capaz de sabelo porque se me dan ben todas as plantas e non son capaz de conseguir que se me den as begonias. Non hai maneiras, sabes algo deso? A ver, que non se che dea unha planta en concreto. Que non se che dea unha planta en concreto non significa... As begonias son complicadas de tratar, non é algo que deixes aí na esquina que vai a ben el solo. Eu preséntome, encantada, son a asesina en serie número 1 das orquídeas. E gustancheme ben. Sempre intento, non sabes? Sempre digo, bueno, pois vou levar esta. La asesino. Miro tutoriales, asesinoas. Quitolle a rediña de abaixo que morren igual. Eu son asesina de orquídeas. Pero, bueno, tampouco non teño unha casa que teña unha solaina donde poñelas, que lle dé a luz e que non lle dé o sol, bueno, en fin. Eu das begonias, pois non sei, que sei a saber o que lle faz. Como as outras, apelandras, as que se pechan de noite elas solas, que son unhas follas verdes bonitísimas tamén. Esas tamén son malísimas de sacar adiante, porque sempre teñen a puntiña, sempre se lle seca. Traelas bonitas, e pois sempre se lle seca. Mi madre dice que hai mucha trampa por YouTube, que le digas algo. Que hai mucha trampa de que, claro que sí, que hai xente para todo, hai xente que fai vídeos trampa. Por exemplo, eu vi moitas veces vídeos de personas que din que botándolle Coca-Cola a non sei que, é que eu xa non a miro, pero non hagas isto en tus plantas sin echarle antes, non sei que, e botanlle, non sei, desas cousas, ungüentos, dixo eu, Coca-Cola mezclada con cousas así. Sí que hai trampa, claro. Canto tarda en salir as sementes do cebollino? Cebollino ou ceboliño? Porque é diferente. O cebollino non tarda moito, o cebollino, se lle dá un pouquiño de sol, en 15 días se podes apañar o cebollino, vou falalo en castellano, porque eu como eu sei ao mellor confundídelo. O cebollino é un tipo de cebola moi chiquitín, moi pequeniño, que bota un fiiño así, que é hueco polo medio, e que se corta máis ben para ensaladas, para decorar, para un aroma sutil a cebola. Pero iso é o cebollino, que só se comen as ramiñas verdes. E o ceboliño, que é a semente da cebola para facer cebolas, e se tarda máis, podeche tardar 2 meses e medio ou 3, en estar o ceboliño para trasplantar. Non sei cal dos dous te refieres. Eu vou xa alquilar un cacho da horta. Pó vente, chegamos a un acordo, pagas ben. Tens que pagar, porque teme que dar polo menos para comprarlle o pienso ás galiñas e esas cousas. Ola, Nusca, xa somos 2, eu tamén as mato todas. Ves? Somos 2, 3 asesinas de orquídeas, estámonos juntando. Ti mira, Dios las dá e ellas se juntan. Pouco a pouco, a vida vai facendo as seleccións á natural e vai facendo os grupos adecuadamente. Estuve hurgando en los boratos e non encontré el grillo topo. Este chaval, Pascual, que me enseñou que tiña a cebola ou os puerros, e roídos xusto a carón entre arriba e abaixo. E xusto ao lado había un buratiño, pero non sei de que tamaño é, porque me mandou só a foto, eu me imagino que será como unha moneda de 50 céntimos, pode ser, Pascual, o buratiño. Eu pensei que sería un grillo topo, que tamén se chaman como é, alacrán cebollero, que son un pedazo grillos así de grandes,
E teñen unha cabeza grande, teñen un corpo, teñen como unhas patas, teñen unhas patas así, pero como as dun topo igual, incluso son carnosas e todo. E fan buratos como a topo, pero o ser ten aspecto de grillo. E son así como castaños, castaños con rayiñas ou así, pero son uns bicharracos así de grandes, son un problemón, porque normalmente non comen raíces de plantas, si non teñen outra cousa que comer. Alimentarse de babosas, de lombrices, de ovas de caracol e así, e son moi boas. Pero, se a comunidade crece e teñen fame, van a comer os puerros, as cebolas, por iso lle chaman alacrán cebollero, porque come todo. E eu penso que é o problema que ten este chaval, Pascual, que non encontrou o grillo. Tengo algunhas fresas e ya medio coloradas, pero, porque eras do sur, creo que me dixeras de Málaga, pode ser? Non sei de onde me dixer, claro, porque aquí aínda é moi temprano para que as fresas estean medias maduras. E vi que tamén ten un depredador de fresas, ya que me las mordieron las coloradas. Pero as fresas poden ser, é que no sur non hai tantas babosas, claro. Pode ser ao mellor paxariños, gorrións ou así. Ola, Chousa, espero chegar a tempo. Como non vas a chegar, María Elena? Chegastes a tempo de sobra. Coloradas no, orquídeas. Ella cree que tú eres unha de ellas, pero non. Tu nai pensa que eu son unha mentireira, pero dille que mire algún vídeo, Jorge, porque eu non a vou a convencer. Eu non podo dicirlle a tua nai, mira, vouche convencer de que... Eso ten que decidilo ela, que mire algúns vídeos e que o decida ela. Se ela pensa que son unha mentireira, algo me veu para pensar eso de min. Entón, pois nada, eu non vou convencer a nadie. Eu son madrileño e fago o que podo co gallego. Cebollino, exacto, vale. Está perfecto, o único gallego mal falado é o que non se fala. E o teu é perfecto, Juanpe. Así que moitísimas gracias. O cebollino tarda moi pouquiño en salir. Pódese ir cortando, o cebollino vai... Bótase siembra directa, non se trasplanta. De feito, vai mestiño. Mesto é juntito, así bastante xuntiño. Bótase así a semente. Cando ten máis ou menos este tamaño, poden ser 15 centímetros, moito máis non, porque senón faise correoso, duro, a dependendo para que o queiras, porque cas matas de cebollino pódense facer atados, sabedes, con pasta brie ou pasta masa filo, pódense facer como saquiños, e se deixamos que o cebollino medre, vai a ter unhas fibras un pouquiño máis duras para comer, pero iso é nos moi bo para facer atillos. Entón, dependendo para que o queiras. Entón, cando xa está así grande, podémolo colleitar con a tixeiriña, podémolo cortar e volva a medrar. Se as condicións son as axeitadas, vai crecendo. Volvelo a cortar e vai crecendo. Sin cortalo moi abaixo, hai no que cortar pois a unha distancia de polo menos 7 ou 8 centímetros. Ola, dende Amoedo, que tal? Moi boa tarde. Desde Alicante, que tal por Alicante? La horteta ecológica, que tal por Alicante? Tamén estaba mal tempo, chovía, non? Aí chove. Plantei unha pincha. Que tal el sabor? Uva pincha. Pois non sei que uva é esa. Teño que mirar. Se poden echar las malas hierbas al composteiro? Si, depende. A ver, pensa que malas hierbas... Por que lle chamamos malas hierbas? Chamámoslle malas hierbas porque nacen donde nós non queremos que nasan. Pero realmente, malas hierbas, poucas, Eu non sei, señalaríache, por exemplo, o té canario, que iso sí que é invasivo totalmente, de feito está catalogado como planta invasiva, supoño que saberedes como é, senón, pois, dixo, onde medra ese tipo de té canario, non medra nada máis. Invade todo pouco a pouco, vai de ano a ano, se ouro tes aquí, 1 kilómetro á redonda nace o té canario. É como unha especie de margarita que bota moitísima raíz, moitísima,
fai unha alfombra e invade todo, non deixas nacer nada onde está ela. Depois ten moitas follas e ten unha sola floriña coronando, pode chegar a medir como, non sei, 1 metro ou máis, ou 1,5 metro, bueno, máis de 1,5 metro non, e bota unha floriña amarilla así, que resulta que tamén ten propiedades beneficiosas, pero é tan invasiva que eu eso non botaría a composteira, o sea, eu eso desfaceríame de outra maneira, deixalo secar ou metelo nun caldeiro con agua a pudrir para asegurarme de que non vai a salir de aí ningunha raíz. Que máis? Os brisos. Os brisos e o té canario. Sería o único que eu non botaría á miña composteira. Os brisos é, en castellano, cicuta, a cicuta. Unha, porque sí que ten beneficios, porque antiguamente usábase para doenças cardíacas, por a corazón, pero hai que medilo moi ben porque peta a patata, o sea, que é un veneno, é cicuta. As súas sementes son capaces a esperar moito aletargadas hasta que lle estea o bo tempo para nacer. O sea, aínda que as botes nunha composteira, ao mellor é capaz a soportar a temperatura do composteiro, sabes, 70, 80, 90 grados, os que teña dalle igual, e despois igual sementas esa erva. E do resto das malas ervas, mal chamadas malas ervas, porque eu digo que son malas ervas porque nacen no sitio onde nós non queremos que nasan, pero realmente malas non son. Todas teñen algún beneficio, pero seguro, dependendo do que fagas na túa composteira. A ver, hai xente que quere ter compost en 2 meses. Iso é inviable, o sea, ou só botas follas e aínda botando follas non se van a descompoñer ben de todo, e ese compost non vai a ser rico non ten variedade, entón non vai a ser rico. O compost hai no que facer dun ano para outro, como mínimo. Entón aí podes botar casi de todo a descompoñer, porque lle vai a dar tempo a degradarse, a descompoñerse, a que os hongos e os microorganismos fagan o seu traballo, hasta que quede solo, exclusivamente, totalmente solo, sustrato, terra. Ti, cando o colles, é unha terra buenísima, buenísima. Non hai cousa mellor para fertilizar a horta inteira. Depois a xente dime, é que ti tes moita suerte porque tes unha terra moi boa nos bancales. Non teño suerte, traballo moito. Teño a terra preparada. Ou vos pensa, eu xusto onde non teño os bancales, a terra está encharcada, enchoupada, parece masilla, parece plastilina, entérraste hasta os tubillos, pero nos bancales non, porque esa terra teño a preparada. E dame moito traballiño, pero eso, que me vou de pinza. O compost é o mellor que lle podes botar a unha horta. É que non lle fai falta xa nada máis, sempre cando o compost teña de todo un pouco. Quero dicir, de todo un pouco non. Restos vegetales, todos, menos, a non ser que haga por aí outra que se me escape, o té canario e os brisos. Eu iso non o botaría. O demais, todo. Cortezas de árboles tamén. Todo. Nada en exceso, en pequenas cantidades de todo. Incluso porque, mira que, eu non sei por que esta semana tanta xente me preguntou por privado, é que xa me aburre, me cansa. Bueno, tamén non podo pasar tanto tempo contestando a mesma pregunta, seguido a mesma pregunta. E preguntáronme moito se se pode botar á composteira pieles e tonas de naranxa, de limón e tal. Claro que sí, claro que se pode. O que non podes é botarlle 100 kilos de tonas de naranxa e non botar nada máis. Ou botar 100 kilos de céspes cortado e nada máis. Iso non vai a facer un bo compost, non vai a ser bo. Pero facendo capas de cousas, todo tipo de tonas de frutas, calquera cousa que fose vegetal, exceptuando estas invasoras. E despois añadíndolle, se non tendes algo para mesturar, ides a un bar, tomades o café e dicides, podes me gardar a borra do café?
que che agardan encantados que eles van a tirar, e quitaslle ese peso de ir tirar a basura despois aos pratos dos camareros, que cando a van tirar agradecen que eses 15 kilos de café diarios que non os teñan que tirar a basura. Entón, botádeslle unha pouquiña borra de café, si tendes ceniza, botádeslle ceniza do fogón tamén, as cascas de ovos xa trituradas para non atraer ratos, nada de restos de comida, porque iso vai a ser un criadeiro de roedores, ratos, ratiños, musarañas e todo tipo de bichejos. Así que eu restos de comida cociñados, crudos sí, pero cociñados non. E restos animales, cero, a non ser que sexa pelo, uñas e pouco máis. Podíache dicir osos ou fariña de osos, eso estaría genial tamén. Pero eu só o fixo unha vez na miña vida, porque cheiran a cuerno quemado. Non vos lo aconsello. Non vos lo aconsello para nada. Es moi fácil de entender el gallego. Moitísimas gracias, Carmen. O sea, a ver que xa me puse nerviosa porque me poño contenta. Desde onde me falas, Carmen? De onde eres para dicir que es moi fácil entender el gallego? A min, pois pareceme que sí, pero ai, mi má, que xa entrou, a ver, entrou por aí un energúmeno, pero bloqueado xa está, home. A ver se o encontro e bloqueo eu. Este xa sei. Este é un papón, mira. Listo, Francisco bloqueado. Mirade, este foime tamén onte ou antonte dicir o mismo ao canal, o sea que ou lle gusto eu, pero non vai a admitir nunca na vida, ou non sei, pero eu pa min que só bloquear e non bloqueei, mira ti, pero, desde logo, espera, que máis para arriba volveu a... Nin caso, só teño bloqueado. Só bloqueín, porque tamén me ven dicir habla en español, aquí ainda dixo castellano, pero díxome habla en español para que te entienda todo el mundo. Eu pensando, Dios mío, logo en América xa aprenderon a falar español, en Francia, en África, así, aprenderon xa todos a falar en castellano ou en español, porque para que me entenda todo o mundo. Digo, eu se falo español e entende todo o mundo. Bueno, ni un minuto máis de gloria. Francisco os vai a ver todos os días. Nin caso. Seguimos co noso. Claro que está pendiente, o que digo eu. Bueno, ni un minuto máis de gloria. Claro que lle justo, que só sei eu. Bueno, que máis? Perdime un montón de comentarios vosos, dos que importan, dos que me importan, e dos que me gustan, porque me liai moito falando da composteira. Entón, chega o momento de volver a facer as preguntas, vale? Volvedeme a preguntar. Hola, ¿cuánto tiempo tienes tapada la tierra con cartones antes de plantar? María, depende do tempo que a teñas ti descansando, porque eu os meus bancales normalmente teños activos todo o ano. Este tapino precisamente porque quería facer un vídeo explicando para que, como, en que circunstancias, que facer e todo, pero non, ao final non me dou tempo. Mandeiche o resto da letra de Alfonso. Sí, e máis teño xa que pican moitas gracias, o da canción de Donde vas Alfonso XII. Cando faço o vídeo de rotación de cultivos, Karina, xa está no meu canal, fíxeno esta semana e subino o martes, creo, así que... o de rotación, non, perdón, o de rotación, aínda que sea un pouco máis pa diante, non pasa nada. É que estaba contestando, Dios mío, que me preguntou esta rapaz. Ai, Dios mío, xa había outro candidato para bloquear, pois avísame. A ver. Listo. Xavi, fuera. Listo. O dos cartóns, home. Se ti, por exemplo,
arrancas, imagínate, arrancas os tomates, a última colleita de tomates, pimentos, berenjenas é así, en setembro, outubro ou noviembre, nese momento xa podes traballa a terra, pode lá abonar, non sei se tes estiércolo ou así, botas un pouquiño de argeiro, de estiércolo, e xa o podes tapar, xa podes poñerlle os cartóns, e deixalo aí durante meses, porque o cartón vaise desfacer, incluso despois non tes nin que quitalo, e pódelo mesturar ca terra, non pasa nada. Se é cartón, que sexa solo castaño, que sexa cartón sin tintas, sin plásticos, porque normalmente as caixas de cartón hai que quitar o plástico que teñen de pechárense, sabes? Entón, quitaslle o plástico, quitaslle as grapas, así, entón, pois, xa llos podes poñer. Polo menos un par de meses, venlle genial. Mellor que a intemperie, porque vou vos explicar por qué. Tapar a terra con cartón ben genial, porque o duro inverno vai a castigar a terra, vai a chover moito e a agua vai a drenar para baixo, e o que vai a facer é un lixiviado, ou sea, vai a facer como un lavado. Tamén, se pos un trapo á intemperie e lle cae a chuvia, pois vai no ir lavando, bueno, pois a terra tamén, entonces vaise a ir lavando, e quédanos unha terra, pois, como agotada. Entón, cando recollamos o último cultivo, se a abonamos ben, aquí sí que podemos deixar casi medio descomposto o estiércol ou así, se tendes, e tapamos con cartón, poñemoslle unhas tablas e unhas pedras, porque o vento senón vai no a levar, está ben mollalo, rejalo como se fora unha plantación calquera, e deixalo así aí hasta que veña a nova plantación. Porque así vamoslle a favorecer que que a agua non caia fuerte, que non chova. Outra, se neva, o frío vai a chegar igual á terra, que o frío, o sea, o frío á terra falle moi ben, porque vai a matar patógenos que quedaran do verán, o sea, que donde neva, nunca oístedes este refrán de año de nieves, año de bienes? Pois eso, onde neva é bo, para a terra é bo. Outra, que, o sea, o frío vai a pasar, pero a neve non vai a queimala. Outra, que os organismos, microorganismos, pequenos bichiños, non tan pequenos, van a vivir moi ben debaixo do cartón e van a descompoñer ben a terra. Como viven aí, e se alimentan aí, incluso van a comer o cartón, van a cajar tamén aí, falando mal rápido en plata. Entón, os seus excrementos tamén van a servir de abono. E cando queirades empezar a plantar outra vez, pois xa a terra está máis receptiva, máis preparada, máis fértil, máis todo. O de tapala con cartóns é un bo truco. A rotación de cultivos, si, é verdad que o teño que facer, pensei que tal. Nusca, conseguín 3 boniatos, pero non tienen gomos, nin sei cando plantar. Mira, hai que esperar, Angie, porque os boniatos son solanáceas, necesitan calor, incluso para botaren os gomos, porque, a ver, vou non explicar. Ti tes imagínate que este é un boniato, non? O boniato ten como unha parte de arriba e unha parte de abaixo. Non fai falta que o sepades, pero na parte de abaixo ten como se fora un tiribiqui, un corniño pequeniño, como se fora o final dunha zanahoria. Esa sería a parte de abaixo. E outra é a parte de arriba, que pode estar arriba, ou pode ser que o boniato estea torcido e teña a parte de arriba aquí para o lado. Por iso é un pouco difícil saber cal é a parte de arriba e de abaixo. Pero se localizades a parte de abaixo, que é como un rabiño, o final como unha zanahoria, o final dunha zanahoria. Bueno, pois, ti colles o boniato e polo en agua. Pode ser, bueno, a ver, hai moitas maneiras de puñelo a germinar, Pódese cortar así ao largo, e puñelo en terra moi húmeda, entón xa vai a botar os gomos e máis as raíces ao mesmo tempo. Podes enterrar o boniato e esperar a que bote os gomos para arriba, ou podes poñelo en un vaso con agua. Se o pos nun vaso con agua,
non metelo totalmente, só que a raixiña, a parte de abaixo, esta que vos dixo, toque na agua. E cambiar de agua de vez en cando, que non se poña, porque a agua pode se poñer mala, pode pudrir, ou cambiar de agua, que sea unha agua limpa, vale? O que pasa que lle fai falta calor. Fanlle falta polo menos de 18 grados para arriba, e de momento fai moitísimo frío. Unha vez que o boniato bote os gomos, vai botar así como unha especie de tronco con unha, dúas, tres follas, vai a botar folliñas. Iso despois hai os que quitar ao boniato. Unha vez que están así xa deste tamaño, máis ou menos, quitámosllos, arrancámosllos, cortámosllos así co cuchillo a carón. E iso hai no que volver a meter en un vaso de agua. Isto é explicado así, parece moito rollo, pero non é. E despois eses gomos métense outra vez en un vaso con agua, que non lle dé a luz do sol directa, pero sí con claridade, e vai a botar moitas raíces. Despois iso é o que hai que plantar. Iso xa sería a planta do boniato para plantar. Tamén me preguntou esta semana xa a xente, o vídeo do boniato, é que ainda moi cedo, non me vai a brotar, ainda hai que esperar a que veña o caloriño. E ademais, o boniato, ainda que o plantes alá en maio ou en junio, a tempo bastante, porque en 3 meses ou 3 meses, 4, están os boniatos para apañar. Xa se poñen así grandes, así que non vos preocupedes. Que máis? Un señor tamén me preguntou que puxo a gomar un boniato que comprou e non lle gomou. Pode ser por dúas causas. Se ti compras un boniato para facer esquejes, non? Para plantar, non che brota, pode ser porque ese boniato teña un químico para que non bote gomos, que pode ser, o sea, sei que hai países nos que está prohibido, creo que aquí en España tamén está prohibido, pero eu non sei de onde veñen os boniatos, ao mellor veñen de países nos que non está prohibido. Entón, hai uns polvos que se lle botan aos tubérculos para que non gomen precisamente as patatas, aos boniatos, para que non boten gomos, para que dure máis a patata, que se alargue máis no tempo para tela para vender. Entón, se ten eses polvos, non che vai a brotar. Pero pode ser por unha segunda causa, que é máis probable, que aínda non faga o calor suficiente para poñer a germinar os boniatos. Hai que esperar polo menos hasta... Bueno, a ver, se marzo fora un bo mes, pois ao mellor sí, pero en toda España está sendo un mes un pouquiño frío e hai que esperar, polo menos hasta abril. Mi madre que mande mensajes me quedaron por aí. Felicidades, Conchi, felicidades, Conchi. Non sei de quen é Conchi, pero bueno, xa que estades todos dándolle as felicidades, hai que regar o compost na composteira, depende. Todo ten matices. En principio diríache, non. Pero claro, todo depende, non sei de onde eres. Se empezas a facer o compost no verán, sempre é bo humedecelo. Se donde estás hai chove, máis ou menos, o compost vai a estar húmedo en por sí. Ten que estar húmedo porque os bichos, os organismos que viven aí na composteira necesitan humedad. Son bichos que necesitan humedad e oscuridade para vivir ben. Entón, claro, se lle añades, todo o que lle añades é seco, ti imagínate, pois botas unha pouca palla no fondo que che dixeron que era boa, e máis podastes os árboles e botastes as ramas, que tamén é bo. Pero botaste tamén follas secas, que tamén está ben. Pero a composteira hai que intercalar cousas verdes e cousas secas precisamente para que non careza de humedad. Non é o mesmo botarlle agua que a mesma descomposición faga xa a humedad, que iso sería o ideal. Eu non arrego nunca, pero porque eu o exceso todo que teño de produción vai para as galiñas ou vai para as composteiras, ou sea, eu teño as composteiras ben alimentadas, digamos, non? Outra pregunta que tamén me suelen facer moito é: hai que tapar a composteira? Depende tamén. Depende. Por que se tapa unha composteira? Cando poñas unha composteira nun sitio, xa tes que intentar que nunca estea a pleno sol, porque lle vai ir moi mal. As cousas van a pudrir en vez de descompoñerse. E non é o mismo. Pudrindo fai uns patógenos e non vai a facer un bo fertilizante. E incluso podes trasladar patógenos á zona de cultivo. Entón,
primeiro de caderno, as composteiras á sombra. Canto máis sombra, mellor. Debaixo dun árbol, pois genial. Á sombra de unha caseta ou de un árbol que teña aí é onde ten que estar. Arrimado ben ao muro para que só lle dé o sol da mañá un pouquiño e depois aí é onde ten que estar. Iso é o primeiro. Poñer a composteira nun sitio axeitado. E o axeitado é que lle dea sombra. Sea composteira, sea vermicomposteira. Bueno, vermicomposteira, máis aínda ao meu favor, ten que estar á sombra. Porque as miñocas non soportan nin o calor, nin o sol, nin a luz, nin nada. Esa sí que queren oscuridade total. Que máis? Claro, tapas a composteira? Depende. Se eres unha persona que eres moi activa botándolle cousas e tal, non chove demasiado, tampouco non hai por que tapala, porque a aireación é necesaria. Na composteira é necesarísima, que haba aire, que se descompoña con presencia de oxígeno, porque senón a combustión que fai, non se di combustión, dise, bueno, o proceso de descomposición necesita oxígeno, porque senón fai outra cousa, vai a facer como unha especie de turba. Sin presencia de oxígeno non hai descomposición, fai como unha especie de... non che sei explicar. Carbón, unha especie de carbón vegetal fai, e non é iso que queremos. Entón, sempre todo depende. Haina que regar. Se salle a porta as cousas verdes, pois non hai que regala, porque xa ela mantén humedad. Se de vez en cando lle botas os céspes que acabas de cortar, pois tamén xa está. A min pudribo unha calabaza e tamén xa lle boto ali, collo cacho máis bo para as galiñas, e o outro xa lle boto ali, hai aí humedad para toda a composteira. E aparte, os bichos que viven ali, o sea, nunha composteira das miñas, hai comunidades, eu penso que hai máis de 100.000 bichos diferentes vivindo en cada composteira. Aquilo é bestial, o sea, apartas así un pouco e aparecen bichos, cucarachas e cousas que non vin na miña vida. É sorprendente, moi bonito tamén de ver, Entón, pois eso. A ver, hola, Maite, dime, ole, guapa, estoy encantada contigo. ¿Cuándo nos das remedios para que nuestra fruta no coja bichos en los árboles? No cojo unha manzana sana, por cierto, soy de Pontevedra. Bueno, eres de aquí do lado, logo. Pois mira, é que iso é o mismo que non sei, é que está, pode ser por tantos motivos, pero bueno, para que non colla bichos nos árboles, o normal é tratar con un insecticida, o sea, podes ir preguntar á tienda onde compras ti as cousas ou unha tienda de agrario ou así que che van a recomendar, dependendo do tipo de frutal do que estías falando, neste caso é un masanseiro, pero dependendo do frutal, vanche a dar un tipo de insecticida ou outro. Normalmente, as masáns que teñen bicho son porque as polillas, unhas pequenas polillas, mariposas ou tipo voadores, insectos tipo algún tipo de avispilla ou de mosca, poñen os seus ovos na flor e despois quedan aí e entran xa na masán e comen a masán. Entón hai que tratalo cando o fruto aínda está pequeno. Pero non che sei dicir, porque claro, é que bichos hai tantos e pode ser por tantos males, pero bueno, desde logo, se non colles unha masán san, busca por facer un tratamento. Incluso podes atopar tratamentos que sean ecológicos ou o máis ecológico posible. Ao mellor vendencho por así de ecológico e só chega aquí, pero bueno, vai a ser máis ecológico que un que non poña na caixa por fora ecológico, non? Pois o meu compost non está húmedo, está enchoupado. Pois tapa un pouco, Celi. Ponlle un... Eu sempre digo, cando... Se vas por aí un día e ves unha mampara do baño destas que son como de plástico, que non pesan nadiña, tirada na basura, colla, porque iso é genial, vale para todo na horta. E non pesa nada, e tapache moi ben. Tapa porque se está moi enchoupado tamén, é o que eu che digo, estáse drenando, os bichos non viven ben, porque se está demasiado húmedo non van a querer estar aí, non? Teñen que ter tamén zonas como máis secas para facer a súa vida cotián, teñen que ter onde poñer os ovos, onde ter as súas crías, onde proliferar ben, non? Entón, se está moi mollado non é bo.
entón, busca por tapalo un pouquiño. Aínda que sea, se non tes outra cousa, colle un cartón grande, pide un cartón destes das lavadoras ou das neveras, que suele ser un cartón así gordísimo, apenas che ten tinta de tóner, tintas que poden ter químicos, metales pesados nas tintas, sabes? Cartón castaño, quítaslle as grapas todas, que se teñen unha cinta así, todo con grapas, quítalle o plástico todo, e tapa cun cartón deses, poñe encima unhas pedras, porque se non vai a voar o vento, xa che queda genial, non fai falta que quede estanco, pero si polo menos que lle evite que entre tanta chuvia como está caendo, Dios mío, porque cae moitísima. Entón, se non tes outra cousa, con un cartón, vai che quedar genial a composteira. A fruta picada é máis rica e a máis sana. Si, eu penso como a María, A ver, se non colles unha, se non colles ningunha, telo que tratar. Pero eu casi prefiero, bueno, mira, que coman os bichos por aquí, que eu como por aquí. Por exemplo, as masas que teñen bicho maduran antes tamén. Cóllelas antes para comer. Eu tamén tive unha interrupción telefónica, pero o meu non sei de que vai. Boas, dime Carlos, boas, Carlos. Outro día comentei nun vídeo teu que se me entuxou a empanada de atún que fixeches. E fíxena. E hoxe saliume decente. Aínda que con algún contratempo. Gracias polas explicacións. Carlos, pois mira, a conta do pan aprende a costureira. E a conta da fariña aprende Carlos a facer empanada. A seguinte vai salir mellor, e a seguinte mellor, e a seguinte mellor. Ti o que tes que facer é non decaer, non desistir no intento, tes que ser tenaz. E tes que facer unha empanada cada 3 días, hasta que te volvas un experto perfecto de empanadas. E que dígase, cando haba así unha churrascado así, dices, a empanada levo eu. Así que ánimo, Carlos, gracias polo comentario, porque hai moitísima xente que só mira os vídeos e non nin lle dá me gusta, nin nada, só mira o vídeo, pero bueno. Que máis por aquí? María Aquilina, non dixas palabrotas porque che van a bloquear. Un teléfono que fai o que lle dá a gana. Ai, velutinas nos comen toda a fruta, Sonia, ese sí que é un problema, porque velutinas comen a fruta xa verde. As primeiras peras que teño na horta son pas velutinas, dan unha rabia, pero bueno, hai que convivir. A min o das trampas non me vale, non me dixas hai que empezar a poñer trampas. Eu non quero trampas na miña horta nunca máis, porque tuve moi malas experiencias cas trampas e non as quero máis. Que as poña cada un na súa horta, fai o que quer, pero eu non. Trampas cromotrópicas. Serán as trampas de color para casar, ao mellor, insectos, amarillas, cromáticas, queres dicir? Cromáticas e cromotrópicas é o mismo, non sei. Cromática é que un color en especial que atrae certos bichos, e pónselle un tipo de pegamento que non é pegamento, pódese poñer aceite de oliva ou mel, e certos insectos, como por exemplo a mosca da col sí que a colles genial con trampas cromáticas, atráenas o color amarillo, vale, vos por exemplo, amarillo máis verde, o verde este que é así como fosforito, tamén vale. Estas botellas que son da lejía, que son verde clariñas, e máis as que son amarillas, pois esas recortades, podedes recortar un cacho dereito, podedes recortar o cacho da lejía que fai así, ou aquel para poñerlle aquí, mel ou aceite, empapalo ben, e vanse pegar aí, porque o color atraeas, van, e quedan aí pegadas. E para a mosca da col funciona genial. Comprei, a ver, ai, Dios mío, quedaronme bloqueados aquí. Vos estadesme vendo? Ai, quedoume bloqueado isto. A que pasou aquí? Pois non sei. Plantín, dime Karina, plantín as cebolas en outubro e quería saber cando as teño que coller, porque vexo as pequenas e despois que podo plantar en ese sitio.
Plantín as cebolas en outubro. Outubro, noviembre, dixembre, xaneiro, febreiro. Pois a cebola... non responde. Está mal. A ver. Non me vai ben. Hola? Hola? Cachis na mar salada. A ver. Quedou isto como bloqueado, sinto. Cambiín a cobertura, pero aí se vai ben. Quedoume isto como bloqueado. Sinto moito. A ver. Non vai. A rechispa. A ver. A remechar. Jová, pois non sei por que non me vai. Quedoume como bloqueado, xentiña, sinto moito. A ver. Ai, madre mía. A ver, agora vai? Non vai. Joder, que rabia me dá. Bueno, pois nada, vou ter que deixalo quedar porque isto quedou bloqueado. Non me funciona. Ai, que rabia. Bueno, vou esperar un pouquiño. Que xa van a ser as 9. Vou esperar un pouquiño. Nada, non me vai ben. Eu non sei se vos me vedes, pero a min isto quedoume como bloqueado. Así que sinto moito. Quedamos para domingo que ven porque isto bloqueouseme. Que mal rollo. A ver, vou intentar cambiar e poñer o wifi. Aí está. Agora? Tampouco? Nada. Quedoume bloqueado. Non me vai o teléfono. De verdad, que se me colgou este... Dios, este me sofoquín. Me cago na chica. Pois non sei que pasou, Mi má marchoume todos a xente. E avisoume unha amiga que che estamos escoitando, e isto estaba como bloqueado, parado, e dáballe para baixo e non me iba. Ai, Dios mío. Eu agora tampouco che ves, agora sí, por Dios. Dá-me o calor. Jesús, Dios mío, estamos aquí, ai, bueno, gracias, 60 personas seguidas aí, joder, que rabia, tío, que rabia. Bueno, son che cousas do directo, teño vos que dicir que son cousas do directo, que son cousas que pasan e que se vai a facer. O sea, eu non quería que pasara, pero pasan. E non sei onde quedín, porque eu xa sabedes que cando me poño a laretar, lareto moitísimo, e non sei onde quedín, así que... Arrancamos, moitísimas gracias, agora xa está ben. Ai, bueno, por aquí seguimos. Bueno, moitísimas gracias, Javier. Todo bien, Javier? Ai, Dios. É que me dame moito apuro, mira. Unha cousa que me dá moita rabia, das cousas que máis rabia me dan, é que alguén teña que esperar por min, que a xente teña que esperar por min, por iso sempre suelo chegar. Eu digo, se chegas 5 minutos antes, chegas a tempo. Se chegas puntual, chegas tarde. E se chegas 5 minutos despois, non chegas, non estás, é mellor que non entres, sabes? Entón, dá moita rabia que estuverades aí a esperar. Ai, que guai. E onde quedín? Sabe Dios. A uva crispa, nin idea, que xa non sei o que é. Dou tempo a ir ao baño. Fixemos un intermedio para ir facer un pis. Ai, que guai, 136. Que guai. Pois eu aquí vexo 96, algo non me vai ben. Na miña cobertura ou así.
Recuerdas que querías contarle a historia de tu ano, xa non sei, de tu libro bonito? Ah, dame café. Ay, Dios mío. Mm, a ver, la manzanilla cuando la recoges, la flor, ¿qué haces con la planta? ¿La cortas o la dejas y vuelve a dar flor? María, a manzanilla é unha planta que está botando flor todo o verán. O sea, non é unha planta como un repolo que colles o repolo, córtalo e acabouse a planta. Non, empezas a collerlle flores, a ver, empezas xa na primavera a dar, bota todo o verán dando. E ti vas quitando as flores que xa están listas para apañar, mellor, porque, bueno, teño un vídeo, teño un vídeo solo da manzanilla. E vaslle quitando as flores e deixala. E ela vai botando seguido botóns novos, o sea, novas floriñas de manzanilla durante todo o verán. E despois, a finales de verán claro, arrancoa, porque vai a nacer sola no chan. E o cañuto é feo, duro, que dá ali, non vale para nada, o sea, arráncala e listo. De feito, a manzanilla ten unha raíz bastante, non sei se vistedes un vídeo que puxen hoxe do tomillo, porque me acordou que a semana pasada falimos do tomillo, e dixenvos isto, que tiña unha raíz importantísima, grande, e que non era compatible con según que cultivos, porque, home, no primeiro ano, se plantas unha plantilla de tomillo así, pois non, porque vai ser a plantiña de tomillo así, e a raíz tamén así, pero se a deixas dun ano para outro, a planta do tomillo arriba é grandísima e a raíz tamén, e díxenvos a semana pasada. Heivos de arrancar unha para enseñárvola. E hoxe acordoume, cando eu fun á horta nun escampiño entre chuvia e chuvia, e acordoume, dixo eu, vou a arrancar un tomillo. E arranquimos dous, para que vexades a inmensidade da raíz do tomillo. E a manzanilla pasa o mismo, ten tamén unha raíz moi intensa. E máis, se a manzanilla se dá ben, o tamaño de unha planta de manzanilla é como a dun pimento morrón, por exemplo. Pode chegar a medir como a 70 ou 80 centímetros de alto, cunha envergadura diametral de 70 centímetros ben, e pode ser moi ocupadora de sitio. Así que, quero dicir, a manzanilla, mellor non plantala nun bancal ou no medio das lechugas, das cebolas, aí non, porque vai ocupar moito sitio. A manzanilla está ben en calquera esquina. A parte é moi boa porque atrae moitísimos insectos. A resende a horta a manzanilla no verán, que é unha pasada, cando despois do mediodía, aí cando lle dá ben o sol ás flores, que é o momento máis axeitado para recollela, é despois do mediodía, porque te aseguras de que as flores non teñan nada de humedade, e así podes ter a manzanilla para todo o ano. O sea, eu ainda teño aí manzanilla, non son capaz de tomar, é iso que tomo manzanilla, que me gusta moito botarlle as infusións, pero non son capaz de acabala de tomar. Entón, ti cóllelo ao mediodía non, esperas a que pasen as horas fuertes do mediodía, e aí ás 4, 5, 6 da tarde recolles a manzanilla. Arrexende a horta toda a manzanilla, que é unha barbaridade. Eu este ano botei compost da composteira no xardín e está plagadiño de miñocas. Boas noites desde Redondela, moi boa noite. Pois as miñocas fan moi bo traballo en calquera sitio, nas macetas, nas jardineras, nas composteiras, nas vermicomposteiras, nos bancales e nas hortas en general. O único mal que teñen, por poñerlle unha peza, que non todo é blanco nin todo é negro, teño vos que dicir que si hai demasiada proliferación de miñocas, pode ser posible, é probable, que atraias toupeiras, como se di en castellano? Topos. E que pasa? Porque as toupeiras encantanlle as miñocas, van a vir a comelas todas. E que pasa? Que as toupeiras non van a comer lechugas, as toupeiras non comen lechugas, non comen cebolas, nin comen puerros, nin nada, pero fanlle moitísimo daño aos cultivos, porque se este é a terra e os cultivos están todos aquí,
a toupeira vai a facer por aquí, vai a estar a escavar túneles, porque ela o que busca é onde estean as lombrices. Onde vai a aba miñocas, vai a toupeira. É moi traballadora, pode escavar miles de quilómetros de túnel. Entón, pois, vai a deixar as raíces das plantas no aire. Entón, podelle facer moito daño a unha plantación. O sea, as toupeiras non son deseables. E as miñocas é o que teñen, que poden atraer toupeiras. O sea, son moi boas, porque nos van a abonar gratis o sitio onde vivan, pero teñen ese lado que pode ser un pouquiño malo. Nusca, soy Loló. Eres Loló tamén? Nusca, soy Loló, vicos desde Cancún, México. Mi mãe, pero que ilusión me fai ter aquí xente desde tan lonxe. Pois, moi boa tarde, Loló. Sabes que te chamas como a miña mamá? Bueno, miña mamá chamase Dolores. Dolores Lola, Lolita Lola. Pero chamámoslle Loló, cariñosamente, porque creo que lle chamaba un rapaz pequeno, un neto ou así, alguén lle chamou Loló e pareceu un simpático. E quedoulle Loló. Desde México. Me encanta aprender galego contigo e tu contenido. Felicidades. Muchísimas gracias, Loló. Moi benvida ao meu canal. Empezadelle a dar todos aí ao me gusta, porque hai menos me gusta de xente mirando. E recórdovos que darlle ao pitoco de me gusta é gratis. É unha maneira que tendes de me axudar moito a prosperar co canal. Porque vos vou dicir unha cousa, se o canal non prospera, perdedes máis vós que eu, porque eu deixo de facer vídeos e dedico-me a outra cousa na miña vida, que eu sonche moi faranduleira, pois non sei, dedicareime a traballar máis na televisión ou volverei ao teatro, pero deixo de facer vídeos, se non me cunde, así que darlle ao like, que é gratuito. Iso é gratuito para vós, non vos van a cobrar nada nunca. Eu agradecida, claro, porque me gusta que a xente me demostre que, polo menos, que lle gusta o que fago, non? Non pasa nada. Javi, soy Javier Mendoza González. Hola, Javier. E desde onde nos falas, Javier? Contame aí algo. Tienes que preparar vídeos sobre bichos de la horta. Pascual, teño que facer moitísimos vídeos. Eu é que levo co meu canal de YouTube, levo moi pouco, levo 2 anos. É pouco, quero dicir, en eses 2 anos colleume facendo traballos. Eu traballo, eu non teño canal, o meu traballo non é o canal de YouTube. De momento non gano cartos co canal como para dedicarme exclusivamente a el. Entón, en eses 2 anos e pico colleume traballando. Eu non tiña tempo para facer vídeos. Agora intento facer un vídeo á semana, pero, bueno, é unha cousa que me leva moito tempo. E teño, Pascual, en tareas pendientes un montón de vídeos de contenido interesante que sei que vos teño que facer, porque sei que vos van a gustar, porque son interesantes, porque quen me dera a min no seu día ter así un vídeo para mirar, por exemplo, non? E cando queres aprender unha cousa, pois ás veces estás mira vídeos, e dices, mi má, que tanto falou e non aprendín nada, non? Ou non sei que me quer dicir, ou non entendo. Eu só sei, pero todo se andará. Se o canal seguindo ben, eu tamén vou... Sigo preguntando. Comprei un arbusto. Ai, miña prove, Cris. A saber as veces que me preguntou, pero que che uso tan faladeira. Vamos alá, Cris, que xa estou contigo. Sigo preguntando. Comprei un arbusto que dá unha especie de uvas. Quería saber se son ricas. Falaches unha vez delas. Mi madriña. E agora eu tócame botarlle imaginación e imaginarme cal é o arbusto que comprou Cris que se parecen a uvas. E que se parecen a uvas poden ser moitas cousas, pero estáme acordando unha que teño na miña horta que é como verde clariña transparente, pode ser, Cris? Que así, deste tamaño, verde clariña amarilliña, transparente e con rayiñas así, como se fora con rayas. Que non sei, como aquí, como unha sebra. É que é como transparente. Se é esa, ten un sabor parecido a unha uva blanca normal, pero un pouquiño máis ácida. Todas as frutillas que son así de arbustos pequeniñas
suelen ter como un toque ácido, é general, non hai ningunha que digas que mima, que dulcísima, bueno, o arándano negro, o rojo, bueno, o morado, quero dicir, o arándano azul normal, sí que é un pouquiño máis dulce, pero o resto das frutas, incluso as das silveiras, sabes, as amoras, teñen ese agrio que gusta. Supoño que a uvilla que comprou o Cris, que é esa tal. Pero este verán xa mo dirás, ala de probar. Teñen que estar ben maduriñas, ben transparentes, son casi transparentes, cando están xa listas para comer. Ola, guapa, María Souto, ela onde foches logo? Non estabas por aí? Dime, Javi, desrama el café un poquito por el móvil, hazlo de verdad. Derrama el café un poquito por el móvil. Que me cae o café? A ver, vou limpar o aquel. Non sei quen me quere dicir con eso. Teño as cebolas plantadas desde outubro, pero vexo as pequenas. Quería saber cando recollelas que plantar en ese sitio. É verdad que lín este mensaje, minha madriña querida. Cando se me bloqueou, e logo entón eu estou moi atrás. Ai, madre mía. Pois, Karina, as cebolas, seguro que se as plantastes que non son cebolas. Se as plantastes en outubro, posiblemente sean cebolletas. Posiblemente sean cebolletas, o máis seguro. Se son cebolletas... A ver, espera. Aquí estou outra vez, perdón. Se son cebolletas, as tes que empezar a comer, aínda que sean pequenas. Quedáronse pequenas porque ao mellor tuveron demasiada agua ou demasiado frío, non lle foi ben ou non tiñan suficientes nutrientes, pero posiblemente non sea cebola. Que diferencia hai entre cebola e cebolleta? Unha cebola vai a secar hasta tal punto que a cáscara de fora sécase e pódese gardar como moito tempo, pódese almacenar durante meses, non? E a cebolleta cómese tierna, cómese blanquiña, non chega a criar esa casca de fora castaña, típica das cebolas, non a cría. A cebolleta é blanca, roja, rosa, aínda de varios colores, pero cómese todo, a parte de arriba como se fora un puerro, e máis a parte de abaixo, e cómese xa tierna. Así que eu diríache que non esperes que as empeces a comer, non son para almacenar, co cal vainas arrancando a medida que che vayan facendo falta para comelas. Que podes plantar aí? Unha vez que arranques todas as cebolas, fertilizas de novo. Tens que fertilizar porque as cebolas e os allos e os puerros van a consumir nitrógeno, fósforo e potasio, así que fertilizas un pouquiño de novo e podes plantar as solanáceas de novo. Ou sea, na primavera, agora dentro dun mes ou 2 meses, dependendo de onde seas, podes plantar as solanáceas, o sea, tomates, pimentos, berenjenas, curcubitáceas, se queres, sabes, tipo pepinos, pepinillos, calabasíns, sandía, melón, ese tipo de cousas estaría genial. Eu son galega, María del Carmen Iglesias, pois moi ben vida. Meu avó ten unha granxa. José dinos, Nusca, os kibis autofértiles dan boa produción. Supoño que será unha pregunta, ou é unha afirmación, dan boa produción. Autofértiles significa que ten ambas flores, o sea, hai kibis machos e kibis femias, pero alguén decideu facer no laboratorio un kibi que xa tivera as dúas flores, non? Como lle pasa, por exemplo, ao calabasín. O calabasín autopolinízase a sí mismo porque ten na mesma planta, bota flores macho e flores femia. E os kibis, estes que se autopolinizan, pasa eso, teñen as dúas flores, cos dous sexos, e non necesitan que intercales femia, femia, macho, femia, femia, macho, macho, xa. Entón, xa se polinizan eles solos. Pois non sei se dan boa produción, porque eu non teño, entre outras cousas porque non os podo comer, que me fan, pícame moito nos labios, así que eu non como kibis.
Ola, Nusca, é o primeiro día que te collo en directo. Bien, Patricia, pois moi benvida, pois prepara algunha pregunta. Fai pouco tempo que te sigo, pero xa mirei todos os teus vídeos. Non me creo nada, Patricia, mira que eu sou moi pesada, teño moitos vídeos, pero moitos, moitísimos, non me creo nada que viras todos os meus vídeos. Aquí en Andorra non podo plantar nada, que está todo cheo de neve, encántasme. Moitísimas gracias, Patricia. Pois tenme que invitar a ir a Andorra, que nunca fun a Andorra, e así vou mirar a Andorra. Bueno, hai neve agora en Andorra, pero en Andorra tamén podedes plantar, aínda que sea en abril, non? Ou a finales de abril, tamén se pode plantar. Outra cousa é que non teñas terreno, pero bueno, sempre se pode plantar tamén en macetas. Boas noites, toca ir cenar, que chaman os homes para cenar. Estou-me imaginando os homes todos na mesa, queremos cenar. Bueno, xa nos dixeron que hasta a cena de Mico pola semana seguirei vendo os vídeos un bico. Bueno, pois María José, vaille dar de cenar a eses homes que non pasen fame por nada do mundo, por favor. Eu non podo comer mango, ves? Pois cada un. De que provincia eres, María del Carmen? Dime, eu son, son da Coruña, pero vivo tanto na fronteira que podo dicir que teño un pé na fronteira da Coruña e outro no de Pontevedra. Vivo na ría da Arousa, o sea, en Ribeira, pero na ría da Arousa. Entonces vivo en Coruña, pero casi en Pontevedra, está aí ao outro lado tamén. Pois eu tamén vi todos os teus vídeos. Mira que son moitos, Estás segura que vichedes todos? Dios mío. Ola, os meus puerros están a ser comidos por uns vermiños amarelos. E sei que están na terra. Que podo facer con eles? Quitalos. Non che queda outra? Cando hai uns vermes amarelos non sei eu, A min gustaríame moito velos, Seguro que non son tan amarillos, porque... De onde eres, Iciar? Porque eu nunca vin vermes amarillos. Bueno, quero velos, porque ao mellor non son os que eu penso. Pero o mellor que podes facer é coller un cuchilliño, a puntiña dun cuchillo, e ir apartando terra hasta encontralos. E cando os encontres, acabar con eles, ou sea, espachurralos, porque si che está comendo os puerros. Pero, bueno, non me atrevo a dixirche por que están aí, porque nunca vin eses puerros así... O sea, eses bichos amarillos, vermes amarillos, non sei. Eu son de Pontevedra, pois daqui do lado, María del Carmen, somos veciñas, enganchados, que miramos todos e repetimos. Pero, bueno, de verdad que viste... É que eu penso que é casi imposible ver todos os vídeos que... É que son moitos, Cando me poño a facer, eu non sei cantos vídeos lergín, pero... 3 ou 4, polo menos. Tens que vir a Tui. Pois si, teño que ir, algunha vez pasín por aí, Iciar é do Rosal. Pois nunca vin eses vermes, Iciar. Ti síguesme en Facebook ou así. Se me sigues en Facebook, que son Nusca Chousa, mándame algunha foto do verme, porque eu quero ver, que non sei de que verme falamos, sabes? E gustaríame velo. Non é imposible ver todos os vídeos. Entón miraste de los lá todos. Un día vamos a facer un exame. Vamos a preparar un examen para domingo que ven, se me dá tempo. Un examen para ver se vos pillo na renuncia de que algún vídeo non vistedes, seguro, Eu non os viría todos, porque... Pero, bueno, estamos moi enganchadas, Patricia. Pois iso tamén é malo, que depois hai que ir a terapia e esas cousas para desengancharse. Eu tamén vin todos os teus vídeos, todos lles dou like. Moi importante, María Aquilina, moitísimas gracias, porque sabedes o que pasa por falar gallego. Ademais, este gallego meu, típico daqui da miña zona, non é que sea meu, é típico daqui da miña zona. É o gallego que vou a seguir falando nos meus vídeos, pese a quen lle pese. Entón, eu sei que é un hándicap para poder crecer nas redes sociales, porque o gallego non é ben aceptado por todo o mundo. Pero é que non fai falta que sea aceptado ben por todo o mundo, porque hai moitísima xente
que non lle importa e ainda encima que o agradece o que lle gusta. O que pasa que hai que chegar a esa xente. E a única maneira de chegar sodes vós. Aínda que vos parece que non, vai a recaer casi toda a responsabilidade sobre vós. A miña responsabilidade é facer vídeos que sean interesantes, que eu penso que, máis ou menos, a ver, algún pode ser máis interesante, outro menos, iso só sei tamén, pero non todos os días está o pote pa bolos e non sempre podo facelos da mesma maneira inspiratoria, digamos. Pero o outro 50% recae sobre todas vós, porque se non se compartiran os meus vídeos, se vós non os compartides ou non os compartirades, eu non chegaría a tanta xente como estou chegando, porque é imposible, porque ao ser en gallego, xa ao, como lle chaman, bueno, non sei como se di agora, o plan selectivo que ten YouTube, o sea, Instagram e máis Facebook para mostrarlle os vídeos a outra xente, descalifica o idioma, está claro. Pero si vos os compartides e lle chega a outra xente, esa xente tamén o comparte, lle chega a máis xente, e esa é a maneira esa é a maneira en que estou crecendo, eu non, que eu xa son grande dabonto. Eu xa din a talla, como di miña nai, pero é a maneira na que está crecendo as miñas redes e o meu canal é gracias a vós, porque vós compartides os vídeos, dadeslle a like e esas cousas, entón, pois é a maneira que me estades a axudar. Tú eres mi terapia. Pódese dicir unha cousa máis bonita dunha persona? Eu xa non aspiro a máis. Quero dicir que alguén me diga isto. Pois, non sei, para mí xa é terapia. Susi! Susi, non podes dicir palabrotas que bloquearon o mensaje porque puxestes un se vos a chegar a 200. Bueno, 200 likes. Bueno, aínda bué. Ves? Que a xente tampouco, a ver, non lle dá porque moita non sabe que dándolle fai algo, sabes? Non lle parece importante, pero sí que o é moi importante darlle o like, sempre. Eu tradúzcollo a quen non entende. Dosinda estame facendo de secretaria. A ver, eu tampouco teño problema ai, por favor, que cousa bonita. Eres como unha medicina para o corazón e de moita xente. Ai, por favor, Cris. Chego tarde, mal arrastro. Non chegas para o momento máis íntimo e máis bonito de todo o aquel que me están botando uns piropos moi bonitos. Así que chegas a tempo. A ver. Que me dicía aquí Dosinda, que ela tradúxelle os meus vídeos a quen non entende. Eu non teño problema en traducirlle os vídeos a quen non entendo, o que non vou a facer é traducir o vídeo por completo. Pero a min, se unha persona me di, por exemplo, o vídeo de estonar os allos, non? Co tabasco. Vístedelo, non? Se non se vos dá un suspenso. Pois nese vídeo puxen estonar allos, e eu dixo de palabra estonar os allos, porque aquí dice estonar, en castellano sería pelar. Pero o gallego é moito máis grande en palabras que o castelán. Estonar, por exemplo, estónase un allo, podes estonar unha masán, podes estonar cas mans, estonar unha naranxa, iso é estonar, o sea, quitar unha piel fina. Pero se o fruto que queres estonar ten a piel máis gruesa, dice esconchar, se é quitarlle concha. Por exemplo, eu esconcho as noces, esconcho as castañas, esconcho os ouriços, esconchar é pelar igual en castellano, pero en gallego diferenciamos, temos palabras como máis concretas para cada cousa. Estonar os allos, moita xente non entendía, o sea, se supoñía, porque se presupón que estonar é pelar,
pero houve xente que me preguntou pero que significa especificamente estonar, non? Entón, pois, eu non teño problema en explicar palabras ou se non entendes unha frase ou así, o que non vou facer é traducir todo un vídeo, porque eu falo en gallego. Entonces, pois, non... gracias pola diferencia entre estonar e esconchar. Ah, de nada. Si se presta atención se entiende. Mi consuegra es portuguesa e casi le entiendo todo. É que o portugués, a ver, tamén todo hai que dicilo, si falo máis pouco a pouco, eu fágome máis entendible que si falo un pouco máis rápido, porque eu tamén teño unha maneira de falar que se é un pouco máis lixeira, iso tamén seino. Entón, eu procuro falar un pouco máis despacio. Bueno, eu xa non suelo falar moi rápido, falo moito, pero rápido penso que non. Pero os portugueses, si falan entre sí, e si son do sur, da parte sur de Portugal, e falan entre sí, eu tampouco non lle entendo, cóstame moito, teño que estar así, atendendo, e cóstame moito. Pero si son aquí do norte e falan como para querer facerse entender, enténdense perfectamente, Realmente ayudas mucho a pasar un buen rato. María. María Oltra. Nunca escoitei ese apellido tampouco. Realmente ayudas mucho a pasar un buen rato a los que estamos solos. Además de que aprendemos mucho, eres una enciclopedia de la vida. Un bico, ves que ben o dis, María? Un bico. Escuchando se aprende. Javier, e logo ti non falas gallego? Eu non sei por que pensei que falabas gallego. Pero, o sea, que entendías ben o gallego. Hai que cenar. E xa é hora de cenar? Bueno, pois veña, vamos para cenar logo. Non hai problema, vamos para cenar. Se tendes algunha outra pregunta que eu non leera, que, a ver, pido disculpas, é que tampouco non podo pedir disculpas por algo que se me escapa das miñas mans. É imposible ler todos os mensajes que me escribides mentras contesto outras preguntas. Entón, se non contesto un mensaje é porque non o leo. Eu sei que ás veces a xente di é que esta persoa escribeuche 5 veces a mesma pregunta, pero é que non a leo, entón, se non a leo eu non teño aínda o poder da omnipresencia da lectura, e mentras falo non podo estar a ler. Entón, eu non entendía que outro día, que tiveras tempo para todo, creo que dicías gandear. Eu creo que era darlle de comer aos animales. Non teño tempo para todo. Non sei, a ver, animales hai que dar de comer, claro, que eles solos non van a buscar a comida. Hai que dar de comer a gatos, a cans, a galiñas, eu teño unha chea de facenda, bueno, tampouco non é que teña tanta, Dios mío, que non teño nin vacas nin porcos, non teño que ir á herba todos os días tampouco, pero sí que, bueno, porque me gusta tamén, así que, na plaza a vender manojos de puerros. Eu ou así. Non, eu non vendo nada, Eu, de feito, os puerros plantos varias veces no ano. Ahora mismo teño 3 tallos diferentes na horta, plantados en diferentes épocas. Uns están así, outros están para empezar a apañar, o sea, e agora, en abril ou así, vou a plantar outro talliño máis. Eu prefiero plantalos durante todo o ano. Pois 50, e para o mes 50, e dentro dun mes e medio ou 2, ou cando me acordo, ou cando teña un sitio axeitado, outros 50 ou 60 ou así. Teño puerros todo o ano, porque, bueno, a mí gustame moito comer puerro. Mais, para min aportalle moitísimo sabor a calquera comida, se un salteado, se unha tortilla ou se unha sopa. Entón, é unha das cousas que se me fai imprescindible na horta. E ademais é un cultivo que podo ter todo o ano. Teño todo o ano puerros, todo o ano. Entón, pois, non sei, aquí me dicía que os iba a vender. Eu non vendo nada da miña horta, sempre planto o que vai a comer máis ou menos. 50 puerros nun mes, pois sí que os podo comer, porque haberá días que non como ningún, pero eu cando fago unha sopa de puerros, os meus puerros son de raza loba, podolle botar 5 ou 6 puerros ou unha tarteira, porque se van menjuando, e casi todo é puerro. É como exclusivamente puerro con sanoria, cocido en agua. E gustame moito. Ana, unha tocalla, Ana Boada Torrentes. Hola, alma
Alma da bella chousa. Sempre te escucho desde Tarragona. Mirade se non ten mérito, se non hai xente que sí, que non lle importa escoitar os vídeos en gallego. Soy catalana, me gustan mucho tus explicaciones y te entiendo perfectamente. Unha forte abrasada per tú. Petóns per tú tamén. Dicen ben petóns. Petonetes. Petonetes, tocalla. Vamos a ver si Raquel os venden boas noites. Boas noites. Hola, señora. A mí tamén me encantan los puerros. A quen lo pregunto? Non sei. Bueno, como sempre estou atenta a tus preguntas. Eu non teño preguntas, eu teño respuestas, pero igual vos fago un examen antes de... Bueno, pa semana, lo dijiste perfectamente, non sei o que. Vamos facer de cenar logo, xentiña, porque se levamos aquí 1h30. Gracias pola, disculpas pola interrupción que houbo aí, que non sei que pasou con... Non sei, que a cobertura a min quedoume totalmente bloqueado, que din así. E non me... Estaba a dar a todos os pitocos e non me iba. Así que, nada, gracias por estar aí. Antes de marchar, dadelle o like, non vos vaiades sin darlle o like, porfa. Nada, vémonos virtualmente a través dos vídeos que vos poña esta semana, que os tenes que mirar todos, xa que os mirades todos, pois miralos todos. E vémonos aquí outra vez en directo o próximo domingo. E se se presta pola semana miña nai, pois igual cae algún directo con miña nai, pero será desde o Facebook. Así que, pois nada, aburiño, chao, te amo, me ama. Bicos, abrazos, coidádevos, portádevos ben e sede moi felices, que iso é super importante. Sede felices, non esperedes a que alguén vos faga felices, sede felices vós.